O xa hai anos que me naciches, mamá. Acordaste, sempre cando era o día do meu cumpleanos, ia onde ti, abrazábate, dabache un bico e decíache parabéns e grazas, mamá. Feliz día, aquí o fixemos ti eu de maravilla. Ti és o meu mellor regalo. E de novo contabas aquela historia un e outro ano seguidos. Cando naciches, fuchesme moi boa de votar, filliña. Eras pequeniña e traías unha cabeciña moi ben feita. Eras como unha moneca, meu amor. Os poucos días deixaches de querer mamar. Ai, Dios mío, e a miña naiciña, a túa boa, dixo que tiñas mal de ollo, que eras moi ben feitiña e que o mellor algúns botaran xo ollo porque che tiñan envexa. Así que ela considerou que tiñamos que facer para o meigallo o ritual dos allos. A miña maiciña querida, que en paz estea, foi buscar unha ristra e andivoche pa diante e pa atrás polo corpo facéndoche cruces ata non poder máis. Bueno, menos mal que dispois chegou a tía Carmen e dixo que o mellor era bo que eu puxese un pouquiño de azucre nos pezóns para ver se así che gustaba. O certo é que non sei se foron os allos ou foi o azucre, pero ti agarraches este mate tiña e non deixabas de mamar. Ai, a mantiña, chupabas que te matabas. Gracias a Dios, filla, pensei que me ibas morrer. Ai, Dios mío, que alegría verte mamar coa aquela paixón. Eso contabas, Motín, un ano e outro e outro. Bueno, pois sempre fuches de pouco comer, pero lista coma un allo, rematabas. Seguramente os allos, as meigas, ti, mamá e eu fixemos aquel día un pacto coa boa de Druidesa. Bueno, nada volveu ser como antes desde que ti non estás. Eu tampouco volvín ser a mesma. Acordaste daquelas risas abertas coa boca chea? E aquela danzarinera que tú me decías facendo borrir a ti e o papá? Aqueles bailes de volantinera. Bueno, custa un poquinho volver dar os mesmos pasos ledos, pero prométoche, volverá, posto que ti así o queres. Xa sabes que o tempo todo cura. Así decías ti cando por Nadal recordabas os teus paiciños, pero non deixabas de facerlle grazas aos teus netos. Sempre fuches moi sabia. Canto cariño deches, mamá, canta entrega. Como me gustaría ser tan grande como a ti. Mentras escribo esta carta, a noite é como un útero que nos une entre o máis acá e o máis alá. Brilla unha lúa pequeniña que vai ir medrando co paso dos días. Parece un fouciño, aquela navalla que tiña o papá, unha navalla de lume, esa luz coa que se cruza a eternidade dos soños. Ela brilla, eu recórdote. E ti, onde estás, mamá? Onde teño eu que berrar aquelo que sempre che decía? Grazas, mami. Parabéns, felicidades. Uxe, oxe, cumprimos anos ti e eu, nosas dúas. E ti volveríasme decir agradecida. Fuchesme moi boa de votar, meu amor. Eras pequeniña. Despois, fuches lista como un allo e alegría da nosa casa. Pois, coa alegría, digoche, parabéns. Alá imos ti e eu outro ano máis rondando de volantineras e danzarineras arredor do sol. Ese que, como a ti, me diu a primeira luz e que seguirá alumeándome cada día. Alegría, mamá. A por outro ano. Un biquiño a todos. Moitas grazas a todos os que xa me estades empezando a mandar atas 8 da mañá non nacín, pero bueno, xa queda isto grabado para todos vos co feitizo da lúa e co recordo da miña queridísima mamá. Moitísimas grazas a todos. Bicos, amigos.